En Marea presenta dúas emendas aos orzamentos do Estado solicitando inversións en Boiro, unha delas a rehabilitación do Pazo Goiáns. Boiro Novo presenta dúas emendas aos orzamentos do Estado a través da deputada de En Marea, Yolanda Díaz, que se desprazou a Boiro para coñecer de primeira man as necesidades deste municipio. A voceira de Boiro Novo, Dores Torrado, explicou que solicitarán unha partida para a rehabilitación da finca O Pazo de Goiáns e outra para a rexeneración medioambiental de Esteiro. Presentamos unha emenda de rexeneración medioambiental da zona do Esteiro, unha actuación que comenzou os primeiros pasos no ano 2009, que dende aquela está paralizada, que dende aquela non hai recursos para poder actuar nesta zona, e entendemos que o Ministerio de Medio Ambiente, e en especial ten que o alcalde de Boiro pois poñer máis no asunto e exixirlle ao Partido Popular de Madrid que faga as actuacións necesarias e poña os medios necesarios para poder acometelos. A deputada de En Marea destacou que en total o seu grupo presenta 350 emendas aos orzamentos, agradecendo o traballo de Boiro Novo, apuntando que o país se fai comezando polos concellos. Presentamos 350 emendas en defensa do noso país, sumamos perto de 100 emendas máis que o ano pasado, e polo tanto digamos que facemos un fincapé específico nos problemas que ten Galicia, e imos ser a voz de Galicia xustamente no Congreso dos Deputados. Particularmente, non? O que facemos co bloque de emendas que presentamos en Boiro, e xa o dixemos a outra vez que estivemos aquí, non? E por unha banda, poñer en valor o noso país, é decir, falar da rehabilitación do Pazo de Goiáns non solamente é poñer en valor Boiro, que por suposto que sí, é decir, rexenerar e rehabilitar ese espazo sería maravilloso para Boiro, pero tamén para o conxunto de Galicia, non? É decir, é como unha peza senlleira, é unha peza absolutamente privilexiada para ser coidada e mimada polos gobernantes do noso país.